Imos coa información deportiva. Derrota do Boiro Voleibol na casa do líder do grupo. O Téxtil Santanderina impúxose por 3-0 nun duelo no que os boirenses non lle puxeron fácil. O Rotogal visitou esta fin de semana o feudo do Téxtil Santanderina, líder indiscutible do grupo A da División de Prata do Voleibol Nacional, rival ante o que os pupilos de Adrián Alves amosaron un gran xogo e madurez. O triunfo quedou en Cantabria, pero as sensacións dos boirenses non son malas, todo o contrario, xa que deixan ver un futuro prometedor dun equipo moi novo. O Boiro Voleibol sabía que se medía a un rival de entidade que de seguro estará na loita por ascender á Superliga, e os xoves xogadores do conxunto do Barbanza plantaron cara, facendo suar e traballar os santanderinos para deixar a vitoria na casa. A igualdade reinou no inicio do choque, onde os boirenses contaron cunha mínima vantaxe que pronto saldarían os locais. A experiencia do Téxtil Santanderina foi superando pouco a pouco a loita do Rotogal. Chegaron as primeiras rendas e finalmente o primeiro set caeu do lado dos cántabros por 25-19. A mesma dinámica deuse no segundo xogo. O líder colleu unha mínima renda que parecía que rompía o set, pero o Boiro Voleibol aproveitou dous erros dos locais para poñer o 20-18. O adestrador local parou o encontro e a resposta dos barbanzás foi poñer a igualdade a 20. Sen embargo, os santanderinos reaccionaron a tempo para anotarse o segundo acto por un sufrido 25-22, con susto incluído. O Rotogal non baixou os brazos en ningún momento e púxose por diante no terceiro parcial, que foi o definitivo. O Téxtil Santanderina non deu opcións e pechou o encontro co 25-17 final para poñer o 3-0. Derrota dos boirenses que regresaron cunha nova experiencia que de seguro lles axudará a crecer como equipo. Agora pasaron a ocupar o cuarto lugar da táboa, aínda que están igualados a puntos con Umbría, terceiro.